A realidade aumentada desembarcou en Fitur para mostrar o Salnés nun entorno 4.0. Sempre mantivemos esa liña, pois con maiores ou menores inversións, pero sempre se foi avanzando, presentando recursos tecnolóxicos innovadores. Xa no ano 2012 se presentou un sistema de realidade aumentada e agora, a partir deste ano 2018, vamos a facer unha aposta importante por sistemas de realidade aumentada ao servicio da información turística. Innovación e tecnoloxía sempre van da man no referente á Mancomunidade de O Salnés. Os responsables da entidade comarcal realizaron unha presentación na que explicaron o funcionamento de unha aplicación que reflicte un mapa de realidade aumentada. Básicamente consiste que o mapa que temos comarcal, do cal distribuímos 50.000 unidades todos os anos, vais utilizar como soporte para un sistema de realidade aumentada que accedes por telefonía móvil. Entón, calquer persona que leve ese mapa, simplemente con apuntar ao mapa co teléfono, se vai desplegar unha representación da comarca en 3 dimensións que vai a permitir que o usuario teña unha concepción clara de como está articulada a comarca, por que concello está formada e cales son os principales recursos, podendo ir de forma virtual a cada un desos recursos. A presenza da Mancomunidade de O Salnés en Madrid non só ten que ver coa presentación desta aplicación, senón tamén coa intención de establecer relacións con tour operadores especializados no sector turístico. Estas reunións se aproveitan para facer moitísimos contactos. A verdad que, bueno, no que levamos de feira está sendo moi productiva porque, bueno, estamos facendo contactos moi importantes e sentando base para reunións de cara ao futuro, non? De feito, hai unha en concreto que estuvemos esta mañán que nos abre as portas a unha rede de máis de 3.000 axencias, non? O que nos abre unhas portas moi importantes para que o noso produto se sitúa nun mapa tanto a nivel nacional como a nivel internacional, non? Ao termo da presentación da Mancomunidade de O Salnés, o Concello da Illa presentou un vídeo turístico que reflexa algúns dos moitos atractivos do municipio arousán.